A chegada do bo tempo xa se nota nos gimnasios. Co verán á volta da esquina, moitas persoas buscan poñerse en forma e recorrer tanto ao exercicio como as dietas para lucir mellor durante a tempada estival. A chamada Operación Bikini xa está en marcha. A poucas semanas do verán, os gimnasios comezan a rexistrar un importante aumento de usuarios que buscan mellorar a súa forma física antes das vacacións. Dende os centros deportivos aseguran que esta é unha tendencia que se repite cada ano coa chegada do bo tempo. Sí, digamos que sí, no, ao final como a todos os anos, no, conforme vai chegando xa de cara a maio, junio, que é cando empeza a alumbrar así un pouquiño o sol, a xente xa ven con máis prisas de verse mellor, non? O incremento da demanda non se nota só nos adestramentos, tamén aumentan as consultas relacionadas coa nutrición e coa perda de peso. En febreiro xa se empeza a notar moitísima máis afluencia nos gimnasios, tanto a nivel nutrición tamén, que a xente quere adelgazar, pero sí, ahora conforme antes de que chegue junio, julio, empecen eses meses de verano, a xente xa ten como máis prisa por poñerse na Operación Bikini. Segundo explican dende o sector, marzo adoita ser o mes con maior número de novas inscricións, aínda que o tempo tamén influe moito nas decisións da xente. Eu penso que marzo, sí. Marzo é un mes dos millores, bueno, polo menos no noso centro no que máis se nota. Así que, bueno, junio tamén suele ser bo, que pasa tamén depende, home, se xa ven o verano en junio, xa se nota un pouco máis de falta, a xente xa quere playa. Se junio ven un pouco máis chuvioso, a xente xa apura xa para chegar a julio e agosto, pois todo o mellor posible. Os responsables dos gimnasios recoñecen que moitos usuarios chegan con certa urxencia despois da Semana Santa, cando comezan a probar a roupa do ano pasado. Agora a xente entra ya a prisa, non? Chega a Semana Santa, sale un pouco o sol, proban os modelitos do ano pasado e deben ver que non lle quedan moi igual, entonces, bueno, pois entra un apuriño máis ca dietas, quitar eses 4 ou 5 kilos de cara ao verano para estar mellor, non? Que ao final é o que queremos. Non todos abandonan os hábitos saudables cando chega agosto. Algúns continúan adestrando durante o verán e acaban mantendo a rutina durante todo o ano. A xente que ven para prepararse para o verano, ao final pois queda enganchada e siguen entrenando durante todo o verano, e despois realmente pois agosto sí que é un mes un pouquiño máis baixo, que a xente xa digamos que o toma como este mes non fago nada e xa volverei para setembro, non? Os gimnasios viven así unha das épocas con máis movemento do ano, marcada pola procura dunha mellor imaxe física e tamén por unha maior preocupación polos hábitos saudables antes do verán.